Pois con esta sintonía que é casi un himno, para recibir os amigos de Modepen que nos acompañan aquí xa e que un día máis vamos a compartir este tempo de radio para falar de pensións, non? Por supuesto. Por suposto, claro que sí. Bueno, e hoxe vamos a falar concretamente trato de pensións, verdad? De pensións basadas... Perdón, de pactos de Toledo. Do Pacto de Toledo, De pensións o falamos desenvolvemento das pensións, entre outras cousas. Entre outras cosas. Bueno, pois imos algo. Falamos moitas veces dos pactos de Toledo, cando falamos de pensións, explícanos un pouco en que consistiron. Bueno, os Pactos de Toledo, como todos sabemos, a Seguridade Social nos anos 80, 90, pola situación do momento, a pouca población que había xubilada e a densidade de traballadores, os salarios eran máis ou menos, se podía vivir, había uns aforros brutales, o sea... No, sigue, tranquilo, sigue. E iso generou un montón de conflitos no Parlamento que levou no ano 94 a Converxencia e Unión presentar unha proposta no Parlamento para crear unha comisión ou estudiar a viabilidade e todos os problemas que tiña a Seguridade Social, a Caixa de Seguridade Social, que era un sitio sin fondo onde todo o mundo metía man, sacaba o diñeiro sin ningún tipo de problemas. Partindo da base desa proposta de Converxencia e Unión no 94, a principios do 95, no Parlamento se empeza a discutir de crear unha comisión que estudie, propoña e analice a viabilidade futura da Caixa de Pensión da Seguridade Social. En abril do 95 acórdase no Parlamento con a aprobación total de todos os grupos que naquele momento tiñan representación crear unha comisión mixta formada por representantes de todos os grupos políticos para analizar a situación de social e iso chamouse os Pactos de Toledo, que non tiña nada que ver con Toledo, pero sí, chamouse os Pactos de Toledo. Bueno. E o 4 de abril entrou en vigor a comisión a funcionar dos Pactos de Toledo. Nese acordo, imagino que naquele momento se chegou a un acordo para intentar manter as pensións, verdad? Para intentar, bueno, que as pensións pasara o que pasara, gobernara quen gobernara, ocurrira o que ocurrira, se puderan seguir cobrando nas cuantías que estaban establecidas ou previstas, non? Sí, esa era unha idea orixinal e de feito a filosofía, o prólogo dos Pactos de Toledo era que esa comisión se creaba para estudiar, analizar, propoñer medidas para a consolidación do futuro da sociedade social. Eso non sempre foi así. Aínda que ao longo do tempo os partidos tiñan un compromiso de aceptar e levar a cabo as propostas dos Pactos de Toledo, a experiencia demostrou que en algún momento os gobernos pasaron por aquel sitio e fixeron o que lles conviña ou os que lle daba a gana. Eso é a realidade. Oye, en que momento estamos ahora? Ahora estamos nun momento crítico para as futuras generacións, a xente que está hoxe en activo, teña 30, 40 ou 50 anos. Porque a partir do ano que ven, do 2022, entra en vigor que é o que está estudiando. A maioría de aos 67 anos, a jubilación aos 67 anos no 2027. No 2022, que ocorre? Que ahora mesmo son uns 15 anos de cotización, o sea, a media de cotización para a liquidación das xubilacións. No 2022 pasa a 25 anos, co cual é unha rebaixa brutal sin entrar en máis contidos das percepcións que vai a recibir o xubilado. Porque non é mesmo unha media de 15 anos, que xa é larga, e a unha media de 25. Claro, vas 10 anos máis atrás, cos cual os salarios, evidentemente, dependendo das épocas, van incrementando.
Aí é onde hai unha rebaixa importantísima xa nos planes de xubilación. Neste momento, a loita, cal sería? Estades en Modepen traballando por que? Cales son os objetivos neste momento? Os objetivos son varios. A parte de Modepen Modepen, a Organización Nacional dos Pensionistas, temos outros que é todas as existencias sociales que sexan dignas para a cidade, pois a sanidade, a educación e tal e cual, fundamentalmente, evidentemente, as xubilacións e as pensións. Cal vai ser o problema no futuro? Pois mira, o problema no futuro vai a ser tan sincero como Está buscando documentación, E mentres tanto vou a presentar e a saudar a Alfredo Hernández, que antes non dixen o nome porque non me acordaba do apelido. E para non meter a pata, digo, está aquí o Alfredo Hernández. Ahora xa non me olvido nunca máis, Alfredo. Hola. E nada, que é quen habitualmente acompaña os convidados aquí no tempo de Modepen. Manuel Martínez Tato, que está buscando aí un dato que non aparece. O sí, aparece? Sí, veña, vamos a la. Sempre aparece, pasan andan por aí. A partir do ano 37, que se estima que naquele momento, e esa é unha das luchas que temos aí, de que a media para facer a pensión conta, vai ser toda a vida laboral. Sí. E logo hai unha cousa que é o adianto de inspección por razóns persoais, porque te apetece, porque te botan do emprego, porque te pasas enfermo e tal, non importan os motivos. Os 67 anos é a xubilación. Por exemplo, se ti teis con 67 anos, teis 38,6 meses de cotización e queres xubilarte con 2 anos antes, vanche aplicar ahora mismo un desconto do 16%. A partir do ano que ven, un 21%. Caramba. Vale? Pero, se teis menos de 41 anos e máis de 28 cotizados, pois 40 ou 41, o desconto é do 15% e, por o menos, un 19%. Vou a saltarse outro, porque é prácticamente o mismo, pero se teis máis de 44 anos cotizados, con 67 anos de cotización. Levas toda a vida traballando. Sí. Vanse aplicar un desconto dun 13%. Xubilante 2 anos antes. Con 44 cotizados. Con 44. Por exemplo, logo hai uns baremos por mes, non? O sea, sí. Pero vamos, un ano antes de cotizarse. Xa non digamos nos casos, 4 anos é mellor xa que te pegas un tiro. Sí. Non se queda nada. Con 4 anos, con 38 cotizados, pois quedache nada. Un 35% de desconto. Que barbaridade. Pois cun ano, de 38 anos e 6 meses, vanche a descontar un 8%. Iso te queres xubilar antes dos 67, te queres adiantar a xubilación. Un ano antes. Un ano antes, 66. Con 66 anos, vanche ese desconto. Se teis cotizados máis de 38,5 e cerca dos 41,5, vanche a descontar un 7,5%. E se teis 44 anos cotizados, máis de 44 anos cotizado, vanche descontar un 6,5%. En fin, cifras... Esa é, digamos que, a gran pelea, porque estamos falando de moito dinheiro, porque eu dudo moito, o sea, é unha cuestión de números, que no ano 37, cantas traballadores van a ter 44 anos cotizados para cobrar o 100%. 4 van a ser. Bueno, e para defender todo isto hai que movilizarse. A próxima movilización antes en Madrid, ¿verdad, Alfredo? Sí, os digo. Y pongo en conocimiento para el que quiera, el 16 de octubre, leo textualmente, manifestación de pensionistas en Madrid, en defensa das pensiones públicas, pola auditoría das contas de Seguridade Social, que estes días hemos estado recogiendo firmas.
Saldrán autobuses desde Vigo a la manifestación de Madrid. Salida da Plaza de España, Plaza dos Caballos, a las 2 de la madrugada. Para reservas de plazas del que quiera ir, voy a dar un teléfono que es el 616-63-5708. El precio son 30 euros. Repito el teléfono, Sí. es el 61-66-35-708. Manifestación día 16